Nun escenario tan senlleiro como a Carballeira de Ribadumia vaise celebrar este vindeiro domingo a sexta Romaría da Música, unha cita na que desta volta participarán 4 bandas chegadas dende diferentes puntos do Salnés. Haberá tamén fin de festa cun DJ. Música de todo tipo, viraxe os Xiróns de Corbillón, os Cirrás do Grove, o Castro de Ballón, banda de música de Sanxenxo, asiste un DJ para rematar a festa, como é debido. A outra pata indispensable desta Romaría da Música é a gastronomía. No menú ata 4 propostas a prezos populares. Comida vai a sobrar, hai callos, pulpa, empanada. Solo fai falta ganas de pasalo ben. Ademais, para a rapazada, haberá hinchables de balde e xogos populares. A Romaría da Música está organizada pola Banda de Música Municipal de Ribadumia e conta co apoio do Concello. Dende o Concello non podemos máis que apoiar este tipo de iniciativas, en este caso promovidos pola Banda de Música Municipal de Ribadumia, desta sexta Romaría da Música que se vai a celebrar aquí nesta Carballeira, neste entorno natural tan privilexiado que temos neste Concello, o próximo domingo 10 de maio a partir das 12. Bueno, con unha programación moi variada, non vai a faltar comida, non van a faltar xogos, non vai a faltar música, e o que se pretende realmente é eso, ter unha xornada de convivencia, unha xornada familiar. Agora só queda que o tempo acompañe porque as previsións fan que a organización teña un ollo posto no ceo ata a última hora. En caso de mal tempo, a Romaría terase que adiar.